Dúas novas accións formativas para darlle continuidade a un proxecto de longo percorrido como é a Universidade Popular de Arousa. Os dous novos cursos van dirixidos á mocidade, pero sobre todo ás mulleres en risco de exclusión social ou que teñen dificultades para atopar emprego. O primeiro dos programas céntrase na formación en hostelería e turismo. Pretende dotar de aquellas capacidades en este sector tan demandadas por el mercado, tan competitivo en los últimos años y para satisfacer a un cliente también cada vez más informado y responsable. Queremos dotar y posibilitar el desarrollo de estas mujeres participantes desde una perspectiva tanto personal como profesional. Outro dos cursos, o de limpeza de superficies, vai máis alá da formación. O seu obxectivo é establecer bases entre as participantes para a futura creación da súa propia empresa de limpeza. Este módulo nace pola creación e fomento do emprego para que as destinatarias poidan ver como un obxectivo de futuro para poder crear unha empresa de limpeza tanto a nivel de limpeza pública como privada. As dúas propostas que son de balde contan cunha temática transversal con achegas noutras materias cruciais para atopar traballo e emprender. Desta volta, cada un dos cursos conta con 16 prazas. Pro alcalde insular, estas dúas accións formativas son boa mostra do dinamismo e conciencia social que se agocha detrás da Universidade Popular. Son unhas institucións moi antigas, algunhas contan con máis de 100 anos de antigüidade, no que se impulsa eso, o aprendizaxe ao longo da vida, sobre todo dos sectores de muller e xuventude, non? Que históricamente foron nas zonas rurais, como digo, de España, as que menos podían acceder á educación. Hoxe en día se manteñen como unhas institucións dinámicas con moitísima actividade. A de Arousa é a única universidade popular asentada en Galicia.